Bo día a todos e a todas. Bon día e caluroso día, non? Quero, en nome da organización deste evento, da Deputación de Pontevedra, tamén en nome da Eurocidade Cerveira Tomiño, saudar e darlle a benvida a todas as autoridades. Vou permitirme, ademais, o luxo de pedir aos demais que me continúan a palabra que asuman que eu dou as benvidas por todos, así demoramos menos tempo, se vos parece, e senón, con tanta xente, pois, entonces vou falar en nome de todos, saudar, por suposto, en primeiro lugar, a alcaldesa de Tomiño, presidente da Cámara de Vilanova de Cerveira, presidenta da Deputación, Carmela Silva, ministra de Cohesión Territorial, Ana Broñosa, secretaria de Estado de Valorización do Interior, Isabela Ferreira, presidente da Comisión de Coordinación e Desenvolvemento Regional do Norte, Antonio Cuña, vicepresidente da Xunta da Galiza, Alfonso Rueda Valenzuela, vicepresidente da CCRN, Veraldino Pinto, subdelegada do Goberno, Maica Larriba, director xeral de Relacións Exteriores da Xunta, Jesús Gamallo, directora xeral de Urbanismo, Encarna Rivas, comandante naval do Río Miño, Juan Díaz, e capitán do Porto de Camiña, Pedro Santos, os nosos salvaguardas do Río Miño transfronteirizos, representantes da SIN do Alto Miño, autoridades regionais da conservación da natureza. Quero saudar tamén expresamente a todos os que foron membros do xurado de concurso internacional de ideas, que tamén presidiu o meu compañeiro Carlos Font, diputado que está aí, todos os membros do xurado, o que foi o que está con nosos aquí, o colexo, representación do Colexio Oficial de Arquitectos, tanto a decana como o presidente da Delegación de Vigo, Colexio de Enxeñeiros de Camiños, que tamén participou, representantes da Orden de Enxeñeiros, Joaquín Posas, representantes da Orden de Arquitectos, xefa provincial de Patrimonio, xefa do Servizo Provincial de Arquitectura da Deputación, Carmen Gómez, xefe dos Servicios Técnicos de Infraestructuras da Deputación, Paco Alonso, vereadores, concelleiros e demais autoridades, que tal, diputados provinciais, dádevos todos por saudados, porque senón é que non dou acabado. Quero tamén saudar expresamente tamén a todos os organizadores, todas as persoas que participaron dun xeito ou doutro na organización deste evento, vale? Un saúdo especial e agarimoso, porque sin eles isto non sería posible. E comezo xa. É para min unha grande honra estar hoxe aquí diante de vos neste acto, nun acto no que vamos falar de futuro nun lugar como este que ten tanto pasado. Estamos hoxe aquí nun día de unión e de paz, nun lugar como este que ten tanta historia de separación e de guerra. Estamos hoxe nun momento histórico no que falar de unión, cooperación, colaboración, solidariedade, parece que son palabras impracticables, mas todos sabemos que son palabras cruciais e esenciais. Estamos hoxe aquí diante dun espazo que foi testemunha dunha guerra, como a Guerra da Restauración do século XVII, onde existía aquí un fortín, o Fortín da Barca, onde estaba a antigua poboación de Goián. E nesa guerra que hubo aquí entre galegos e portugueses, hai tantos anos, xurdiu un tratado de paz no ano 1668, o Tratado de Lisboa, asinado o 13 de febreiro. Precisamente o 13 de febreiro de 2016, 348 anos despois, a Deputación de Pontevedra e a SIN Alto Miño asinaban a Declaración de Tui, un documento no que afirmaban o compromiso e a vontade das dúas institucións de crear a ACT Río Miño para conquerir o desenvolvemento socioeconómico do territorio do Río Miño. Un territorio que durante case 400 anos foi territorio de separación. A ACT Río Miño sempre tivo como obxectivo consolidar este territorio transfronterizo como un elemento de cohesión e de destino turístico. Se entendemos que o Río Miño transfronterizo é un único territorio que nos dá unha identidade única articulada por algo tan maravilloso como un fenómeno xeográfico como o Río Miño, cunha paisaxe, natureza, gastronomía e cultura común, entenderemos que estamos construindo un destino, un único destino, un destino que ofrece dous países
nun só destino. Este proxecto global de consolidación do río Miño como destino turístico ten un dos grandes atractivos en todo o que é o seu desfrute de todo o río Miño, da rede de sendas que hai ao redor do río para poder disfrutar do río. E no corazón de todas esas sendas está o Parque da Amizade, o motor que ten que ser de todo esa viveza que ten que ter esta maravillosa zona que temos. O Parque da Amizade é un proxecto da Eurocidade Cerveira Tomiño, un proxecto para crear un espazo público urbano e de lecer verdadeiramente único e transfronterizo. Un parque que responda á natureza pública deste territorio que fai que no tramo, que sexa o tramo máis corto, desde Tui para baixo, apenas 180 metros, e coa coincidencia de algo tan maravilloso como nese tramo máis corto de Tui para baixo se encontren dous parques urbanos xa, un en frente do outro. O Parque do Casteliño e o Espazo da Fortaleza. Dous espazos cunha tradición histórica de unión, como cando hai máis de 300 anos, cando estábamos en guerras, había unha ponte de barcas para poder cruzar dun lado a outro. Ou como cando tiñamos un ferry que nos pasaba de un lado. Ou mesmo cando a mocidade de un lado a outro atravesaba a nado. Eu nunca o fixen, pero moitos sí que o fixeron. O Parque da Amizade responde á vontade dos dous concellos de trazar unha xenda estratégica común, de crear un verdadeiro espazo público europeo e de consolidado a través dunha unión peonil e ciclable. Esta idea e esta estrategia dos dous concellos foi incluída, entre outras moitas cousas, no proxecto europeo que a Diputación e a CIN Alto Miño, Visit Río Miño, fixeron xa hai máis de 3 anos. Un proxecto de máis de 2 millóns de euros que incluía moitísimas cousas e no que aquí se incluiu os gastos para elaborar un concurso internacional de ideas e a elaboración do proxecto técnico, proxecto básico e proxecto de execución para telo listo para poder acometer a obra, que é o que hoxe presentamos aquí, o proxecto de execución. Primeiro fíxose un concurso de ideas e despois, nunha segunda fase, fíxose un concurso a través do cal as tres proxectos máis puntuados no concurso de ideas competiron e o ganador do concurso foi unha UTE entre a enxeñería de Alejandro Bernabeu, que aquí se encontra, e o Estudio de Arquitectura Burgos y Garrido, no que se encontra Ginés Garrido Arquitecto. Un equipo de persoas moi profesionais, solventes e experimentadas, que lle agradezo o cariño co que encetaron este proxecto e lle agradezo que estemos aquí para poder contárnoslo. Quero agradecer especialmente no proceso de elaboración do concurso de ideas internacional a todas as persoas que participaron, membros do xurado, xa dixen antes, a todas que colaboraron, e tamén quero agradecer personalmente a auténticos creadores e promovedores de ideas como Xavier Rivas, que sin él seguramente isto non sería posible. E tamén quero agradecer a todos os estudos de arquitectura e enxeñería que participaron nese proceso, máis de 24 estudios de arquitectura e enxeñería. Ben, mas hoxe, ante todos vos, ante todas as autoridades, quero dar unha mensaxe clara e contundente. O importante, aínda que pareza contradictoria, o importante de aquí e do día de hoxe non é a ponte. O importante non é a ponte, o verdadeiramente importante é o espazo. Hoxe non estamos aquí reunidos para construir unha ponte, sino que a ponte é o medio para conseguir verdadeiramente o obxectivo que é ese parque transfronteirizo. Queremos recuperar ese espazo urbano común que sempre foi un espazo unido por un río que ás veces atravesábamos a nado, como decía antes, en gamela ou en ferry, ou en caroxo tamén. Este espazo, ademais, este Europarque, este Parque da Amizade, vaise complementar, xa son os dous totalmente complementarios, e cando estén unidos vamos a seguir traballando para que sexan totalmente complementarios, e con unha serie de infraestructuras, algunhas existentes e outras que van a vir, que queremos que van facer sumamente atractivo a este espazo. Aquamuseu, parque acuático, campos de xogos, lagoa interpretativa, parque de skate, escalada, minigolf, sendas, praia, pantaláns, a fortaleza de Goián, ideas como de glamping, parque botánico, museo do Caroxo, piscinas, campos de fútbol, etc. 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 Eu vou a rematar xa
e vou a rematar especialmente con un chamamento. E un chamamento ás representantes das autoridades estatais e tamén regionais aquí presentes. Non podería rematar a miña intervención sen falar desto. Neste territorio, durante moitísimos anos, vivimos o impedimento de ser fronteira. Este territorio non tería seguramente o desenvolvemento económico do que é o Porto ou do que é a Ría de Arousa ou a Ría de Vigo, se non fora porque durante 300 e picos anos foi fronteira e nos impediron relacionarnos social e económicamente. Fai 26 anos abríronse as fronteiras. 25 anos despois, as fronteiras voltaron. E voltaron uns cuantos meses o ano pasado e uns cuantos meses estes, pero crearon moito dano. Dixemos claramente, cando foi iso, de que era unha decisión que estaba errada. Non é o momento de falar diso xa. É o momento de falar do que facemos as representantes públicos cando realmente hai un dano creado. Neste territorio hai un impacto económico doble pola crise do Covid e por terse fechado as fronteiras. O Next Generation é un diñeiro que saiu de Europa para reactivar a economía motivada por unha pandemia. Como aquí o impacto foi doble, pedimos que haxa partidas específicas para este territorio, para que se poida desenvolver este territorio e sair dese doble impacto que xera. Pido claramente, dixémolo durante todo este proceso, o presidente a ECT reivindicouno e creemos que estamos no momento de que proxectos como estes que hoxe se presentan, proxectos que serven para a cohesión territorial, para a mobilidade sustentable, para borrar esas feridas das fronteiras, teñen que ter cabida neses fondos Next Generation que estamos a xestionar. A continuación miña presentaremos un vídeo e despois falarán Ginés Garrido e Alejandro Bernabeu, explicaránnos os pormenores deste proxecto e despois deles sairán a palestra os auténticos promotores, os presidente da Cámara de Cerveira e a alcaldesa de Tomiño. Eu remato xa dicindo simplemente unha cousa, que proxectos como estes farán posible, se se fan realidade, como dicía na miña primeira idea, que este territorio con tanto pasado teña tamén moito futuro. Moitas grazas. Crear un parque xestionado conxuntamente que se promocione turísticamente como un parque, un europarque e que teña unha unión física para que potencie eso. Entonces o obxectivo non é facer a ponte, sino que a ponte é o medio para conseguir un europarque e un parque que se xestione conxuntamente, colaborando, cooperando os dous concellos.
buen día. Para nosotros la verdad es que es un placer estar aquí y poder participar y colaborar en esta presentación y especialmente en el proyecto. Yo creo que como arquitectos e ingenieros es una ocasión única de poder participar en una obra que claramente, como ha comentado Uxío, es un medio para una obra de mucha mayor envergadura como es conectar dos países con un parque transfronterizo. Vamos a presentar un poco brevemente lo que es la propuesta del puente, de la pasarela peatonal y ciclista. En primer lugar, desde el momento en que estuvimos trabajando conjuntamente en la fase de concurso, y es una idea que se ha mantenido durante todo el desarrollo del proyecto, es un proyecto que surge del lugar. En general, las obras de ingeniería y de arquitectura siempre surgen del lugar, pero yo creo que en este caso claramente no podía ser de otra manera. Una de las primeras cuestiones y decisiones a valorar en este proceso fue el emplazamiento, dónde situar dentro del contexto de las dos márgenes de los dos países, dónde situar concretamente la pasarela. Entendida esa pasarela como un medio de conexión entre las dos márgenes, entre los dos parques, pero también como una estructura que inevitablemente va a tener una cierta presencia y que va a formar parte de ese entorno y de ese parque. En ese sentido, visitamos la zona, trabajamos mucho en entender las características de ambos parques, que además pensamos que tienen características que los hacen complementarios, cada uno con sus particularidades. Y el objetivo fue tratar de poner en valor ese medio existente. Esa es la propuesta de localización, en la que después de barajar, y además son alternativas que se barajaron tanto en fase de proyecto, tanto en fase de concurso como posteriormente en fase de proyecto, cuál era el sitio idóneo para esta estructura que debía conectar los dos países, y de manera que pusiera en valor los espacios naturales existentes, las infraestructuras existentes. Y en ese sentido, claro, de partida, una obra de ingeniería, un puente, parece que lo más inmediato es buscar el sitio donde el trazado sea más recto, más directo, la luz más corta, ¿no? Pero claro, eso suponía de alguna manera situarnos más, dar como quizás un protagonismo excesivo al puente en sí mismo, porque se hubiera situado justo delante de la fortaleza, como vemos aquí en las imágenes en planta, que es donde el río tiene un estrechamiento y por lo tanto la distancia entre ambas márgenes es más corta. Y sin embargo pensábamos que el puente debía avanzar un poco más, apartarse de liberar ese espacio de la fortaleza y situarse más también hacia la desembocadura, que ese es otro de los puntos que comentamos, y ahora veremos el que el puente sea un lugar en sí mismo. Entonces, un lugar que decía Ginés antes y ahora nos contará, un lugar que existe pero al cual no se puede acceder apenas, ¿no? A partir de esa idea de emplazamiento, otra cuestión vinculada también muy importante es el trazado. La manera más directa de unir dos puntos es una línea recta. Sin embargo, una línea recta, y más cuando estamos hablando de longitudes importantes, como aquí que estamos hablando de una distancia del orden de 300 metros, es una sensación excesivamente directa y excesivamente de conexión entre dos puntos. Aquí el objetivo es más marcar ese lugar y crear un paseo, que el puente sea en sí mismo un paseo, que el puente forme parte del parque, el puente sea el parque. Por otra parte, también un trazado curvo permite adaptarse muchísimo mejor a las redes existentes de comunicación y de paseo ciclista y peatonal entre las dos márgenes, y que forme parte de una manera natural de un recorrido, ¿no? Adoptamos, por lo tanto, este trazado curvo que marca además en el momento de recorrerlo, no es la sensación de estar haciendo un recorrido tan largo, sino más de estar continuando el paseo a través del parque, y hace que el punto central del puente no sean, los puntos importantes no sean solo el arranque y el final, sino también le da una importancia a ese punto medio en el que cambia la curvatura del trazado.
Bueno, no lo he comentado, pero desde el principio tuvimos clarísimo, por cuestiones medioambientales y de respeto al entorno, el liberar el río de apoyos intermedios, el situar los apoyos en las dos márgenes, con lo cual el cauce del río quede completamente liberado, tanto para tránsito de barcos como visualmente y espacialmente. Y esto nos lleva a unas dimensiones importantes, que son esta distancia de unos 300 metros, y entonces ahí el punto es pensar cómo resolver esa problemática, que evidentemente es una cuestión importante, salvar una luz de 300 metros, sin que el puente cobre una presencia y un protagonismo que entendíamos no le corresponde en este caso, al menos. Para ello, la manera más natural, la tipología más natural, es una tipología de puente colgante, como es la propuesta que se hizo, que permite que los esfuerzos y la estructura vayan a esa estructura de cables, que pueden tener una dimensión mucho más pequeña, mucho más controlada, y libera también el tablero. El tablero, como adopta además un trazado curvo, como comentábamos, y se buscaba de alguna manera separar visualmente esa gran estructura que soporta esos 300 metros de luz con lo que es el trazado del puente, que está mucho más a la escala del peatón y ciclista que utiliza el parque. Aquí, bueno, esto es un alzado del puente, un poco recalcar esa misma idea, como está bastante separado de la lámina del agua, unos 13 metros, lo cual evidentemente permite tener el gálibo suficiente para cruce de barcos, y permite también en ese momento de cruzar el puente estar a una altura, en una disposición, en una posición respecto al río Miño excepcional, con unas vistas a los dos parques, pero a la desembocadura, un lugar, como decíamos, que existe, pero al cual ahora mismo no es viable acceder si no es en barco o con otros medios. Una vista de la planta y el alzado de la pasarela, como se aprecia muy bien el trazado curvo que comentábamos, y la sección transversal, en la que sobre todo destacar ese planteamiento de desvincular de alguna manera la gran estructura de obra civil que resuelve esos 300 metros de luz, de despegarlo un poco del trazado del puente para liberar a ese trazado y dejar esas vistas abiertas a la desembocadura del río Miño. Un esquema estructural, no era un poco inevitable que lo pusiera también un ingeniero, simplemente para destacar una cuestión técnica, pero que tiene que ver un poco con todo esto. El puente, como decíamos, es un puente colgante, pero el trazado curvo, que surge de forma natural por el emplazamiento y por la idea que teníamos de la obra, permite hacer una combinación de tipologías entre trabajo en arco del tablero y trabajo de puente colgante, que permite equilibrar y justamente lograr esa excentricidad, esa separación de la estructura respecto al tablero. Con lo cual es una tipología, además, que la estructura desarrolla su trabajo por forma, por geometría, lo cual permite, y ese era uno de los objetivos y el por qué utilizar esta tipología, que las dimensiones tanto del tablero como de la estructura de los cables sean muy reducidas, muy acotadas para la gran luz que salva. Estamos hablando de un tablero que tendrá un canto de 90 centímetros, tiene un ancho libre de 5 metros, y la estructura de cables son cables de pequeño diámetro también, en comparación con la luz que salvan. Con lo cual, el objetivo es que lo que sea el puente sea un trazado, un recorrido puesto al servicio de esa conexión. Tenemos una imagen de cómo será y cómo esperemos que en unos años podamos estar cruzando en esa pasarela. Se aprecia muy bien el trazado curvo que invita a entrar en el puente. No es un trazado recto que invite a cruzarlo rápidamente, sino invita a estar y a permanecer. Aquí, este es un poco el tratamiento que estamos dando de los dos márgenes. No sé si quieres comentar. Sí, de los dos márgenes, a los cuales se les ha dado mucha importancia, porque
evidentemente hemos dicho, el puente es el parque, es muy importante el lugar, estar ahí, pero evidentemente estamos dando conexión y es fundamental que ese encuentro con los dos márgenes sea de forma natural, respetando los entornos que ya existen, que están además muy consolidados y con un uso y con una utilización muy dinámica y que creemos que debe potenciarse más, ¿no? Bueno, una de la llegada, la que estamos situados, un poco una imagen de cómo arranca el puente de forma natural, como una prolongación del espacio en el que estamos ahora situados, las vías, los caminos del lado portugués y cómo entronca con ellos también de forma natural, buscando que haya esa integración entre las dos vías. Y simplemente terminamos con esta imagen nocturna para poner un poco de manifiesto lo que hemos ido recalcando y que decía Uxío, que el proyecto es el parque y el puente es un paseo que comunica ambas márgenes y el puente es parque también. Muchas gracias. Yo solo quería decir una pequeña anotación. Un amigo común de Alejandro y mío, hace 25 años me llamó por teléfono para decirme: el hijo de un amigo mío es un ingeniero brillantísimo que acaba de terminar y quiero que te pongas a trabajar con él. Y dije, bueno, claro, hace 25 años yo no tenía nada que hacer y dije, ¿yo para qué quiero un ingeniero brillante, no? Y claro, le dije, pues no, pues en todo caso sería al revés, yo tendría que trabajar para él, ¿no? Bueno, pues para mí es una gran fortuna trabajar con Alejandro, que creo que es uno de los ingenieros más brillantes que tenemos en España. Y la segunda cosa que me gustaría comentar es que es muy difícil ganar un concurso, dificilísimo. Cuando he estado viendo las imágenes del concurso, digo, ¡jo, qué suerte hemos tenido!, ¿no? ¡Qué suerte, de verdad! Y lo digo de corazón, es decir, me siento, y lo sentimos, súper afortunados de estar aquí, y este es uno de los grandes proyectos de nuestra vida, ¿no? Bueno, bo día a todos e todas. Encargamos un día soleado, para que se vexa o microclima da nosa comarca e da nosa Eurocidade, verdad, presidente? Soleado mesmo. Foi de que me anda. Bueno, moi bons días a todos e todas. Moitísimas grazas. Hoxe é un día grande para a Eurocidade Cerveira Tomiño, a verdade. Estamos moi orgullosos e moi contentos de recibir a tantas autoridades aquí no noso territorio, no territorio da Eurocidade, de recibilas ao pé do Miño, este Miño que nos une. Levamos dende a Cámara de Cerveira e o Concello de Tomiño, como ben decía antes Uxío, tempo traballando de maneira conxunta, traballando da man. Temos asinado unha carta de amizade, temos feito esa axenda estratégica de cooperación transfronteiriza que levamos anos traballando, traballamos compartindo servizos, compartindo proxectos, algúns deles pioneiros e que foron premiados, como os nosos proxectos de orzamento participativo transfronteirizo, as nosas valedoras proveedoras que hoxe están por aquí tamén transfronteirizas e que servían de amparo á cidadanía da fronteira. E agora estamos, e para o futuro tamén, traballando na gobernanza conxunta, que é ese gran reto da Eurocidade. Somos quen de, a pesar das dificultades e en anos de pandemia incluso, pois, ter un obxectivo común, e este obxectivo común é o que hoxe vos queremos presentar aquí, non? Pero, bueno, non pensedes que este traballo conxunto que facemos nos fai uns artistas, nin uns pioneiros da historia, non? Que va, que va. As institucións normalmente imos por detrás da sociedade e no caso de Cerveira Tomiño os nosos antepasados xa estiveron xuntos á beira deste río para afrontar, por exemplo, a dureza das ditaduras, para compartir bens de primeira necesidade co contrabando, cando se compartía azúcar, café,
penicilina, e ambas marxes estaban voltas para o río. Para fornecerse do río tamén e para complementar a despensa desa precaria agricultura que viviron os nosos avós e os nosos bisavós. Este río, como decía antes Uxío, tamén foi testemunha de desencontros históricos. Eses desencontros que logo aparecen nos libros de historia, que se recollen con presenzas tan imponentes como as nosas fortalezas. Pero ademais dos desencontros históricos, este río tamén foi testemunha de namoramentos, de casais compartidos dun lado e do outro, e de unha armonía que existe entre Cerveira e Tomiño, que cada vez é unha irmandade máis estreita e que fai que teñamos tradicións, cultura, lingua, as pequenas historias que se contan de avós a netos tamén. E hoxe continuamos a facer camiño nesta unión na que estamos empeñados, porque estamos empeñados realmente en avanzar nesta unión Cerveira e Tomiño. E colocamos un fito que é importantísimo para afondar na irmandade dos povos, pero tamén para desfronteirizar, como lle gusta decir ao presidente, ao meu querido amigo Fernando Nogueira, desfronteirizar a bella Europa, que expresión tan bonita. Pois sí, queremos xerar un espacio común, un parque único, un parque continuo que xusto está enclavado nunha bella fronteira. Queremos consolidar o que xa chamamos unha zona franca, pero social. Este é, sen dúbida, un proxecto de fondísima raíz europeísta, que se asenta nos piares da paz, porque non todas as fronteiras son de paz, e o vemos aínda agora, na convivencia, no irmanamento entre povos, no respeto, pero tamén nunha ambiciosa visión de futuro. Este ano especialmente de pandemia parece que nos fixo reflexionar e nos está obrigando a repensar o mundo un pouco, non? Que Europa queremos? Que futuro queremos para os nosos territorios? Como queremos vivir? Como imos coidar do planeta e asumir o desafío ambiental que temos por diante? E a verdade é que no territorio do Miño témolo claro. Queremos valorizar o noso entorno, coidalo e que isto sirva de atractivo para fomentar un turismo sostible e de natureza. Para iso queremos ofertar ao visitante un lugar que vai ser único na Europa, donde dous países comparten un territorio común para o lecer, para a cultura, para a arte, como está sendo xa este parque no Simposio Internacional de Escultura. Este é o grande reto do Parque da Amizade, ser un territorio continuo con dúas beiras, un gran espazo público transfronteirizo que consolide o noso continuum de veciñanza. Van a ser máis de 25 hectáreas de Parque da Amizade, que precisan desta delgada línea de unión que hoxe nos presentaban Alejandro e Ginés. Moitísimas gracias, Ginés, por as palabras, e Alejandro, porque realmente sabemos que estades metidos en este proxecto de corazón e que o sentides como algo moi importante, como decías, non? A ponte é un medio, como se ten dito aquí reiteradamente, non é un fin en si mesmo. Necesitamos unha ponte peonil, unha ponte ciclable, que realmente xunte as persoas, e non os vehículos ou os territorios, as persoas, a través dunha mobilidade suave, sostíbel, e que nos dé a oportunidade, e isto sí que é algo tamén importantísimo para os veciños de Baixo Miño, de disfrutar, por fin, de que no Baixo Miño temos tren. Porque realmente a estación do tren está dentro do Parque da Amizade. E iso nos vai a colocar para o futuro. Antes falaba o vicepresidente das reunións que tivo co primeiro ministro portugués, co presidente da República, pois que tivo o presidente Feijóo, fundamental o tren que nos ubica a comarca do Baixo Miño no mapa do futuro das conexións a Europa. Dende a Eurocidade sabemos que queda moitísimo camiño por recorrer aínda neste Parque da Amizade. Somos conscientes que é preciso que sexan movilizadas as maquinarias dos dous estados para sacar adiante iso. Por iso agradecemos moitísimo a presencia de todas as autoridades, de todos os que xa estivestedes implicados en este proxecto, de todos os que aínda tedes moito que decir en este proxecto. É fundamental
a vosa presenza, o voso apoio, o voso ánimo para sacar adiante un proxecto complexo, porque é un proxecto internacional entre dous estados. Pero mirade, estamos convencidos de que o momento é o axeitado e de que o lugar é este, o Parque da Amizade. Moitas grazas. Bom dia a todos e a todas. Eu permitam-me que faça meus os cumprimentos do Chiu Benítez, porque o tempo também urge, e meia dúzia de palavras para vos dizer que hoje o território comum de Cerveira do Minho dá mais um contributo para a consolidação dos valores e do sonho europeu. Inovação, inclusão e sustentabilidade são três eixos fundamentais para o progresso territorial e que estão bem expressos nesta nossa cooperação transfronteiriça. Sabemos o que temos e o que queremos. Temos condições únicas e transversais. Queremos potenciar um ecossistema singular. Assim, surge o primeiro parque transfronteiriço da Euro-região Norte de Portugal-Galiza, com mais de 25 hectares, que atrevemos-nos a batizar de Parque da Amizade. Amizade, desde logo, por todas as razões históricas e sociais já perfeitamente enunciadas pela senhora alcaldesa Sandra. Mas porque Parque da Amizade também por toda a harmonia sensorial e funcional intrínseca. Estamos perante um espaço agregador e uma verdadeira mobilidade sustentável, acessível para todos. Com a estação de comboios de Vila Nova de Cerveira a escassos metros da entrada do parque, é fácil conectar o Alto Minho português e o Baixo Minho galego ao Porto, Vigo, Lisboa, Madrid, Portugal, Espanha, enfim, à Europa. A partir do Parque da Amizade é ainda possível percorrer um anel verde transfronteiriço com mais de 400 km de vias naturais existentes nas duas margens, percorrendo a pé ou a desfrutar do mais recente projeto de partilhas de bicicletas elétricas entre as 3 eurocidades do Rio Minho, que dentro de dias será mais uma realidade. Parque da Amizade porque proporciona uma harmonia genuína entre o homem e a natureza. Inserido em pleno estuário do Rio Minho, classificado como Rede Natura 2000, é um sítio de importância comunitária pelo ecossistema rico e variado que constitui. A sua globalidade, um importante espaço de conservação da biodiversidade e refúgio para várias espécies animais. Parque da Amizade porque ostenta o slogan da atratividade turística de 2 países, um território. Com elementos diferenciadores inesgotáveis e complementares, este parque comum agrega uma vasta riqueza histórica, patrimonial, desportiva, de lazer e também gastronómica. Excelentíssimas senhoras, excelentíssimos senhores, as populações de Cerveira e de Tominho estão interligadas por um forte sentimento de pertença a um espaço comum. Exatamente onde nos encontramos é possível comprovar a proximidade geográfica. Vivemos frente a frente e queremos também viver de braço dado. Para usufruição plena do Parque da Amizade, precisa de um traço físico de união, cerca de 200 metros. A tão desejada travessia pedonal e ciclável sobre o Rio Minho. Os 2 concelhos têm desbravado o caminho, mas precisamos de ter maior atenção e mais apoio de todas as entidades que nos têm acarinhado até aqui, mas que queremos que continuem connosco, poder projetar este sonho, transformar uma inicial utopia numa realidade palpável a curto prazo. Portanto, estas entidades a quem nos atrevemos a pedir todo o apoio que sabemos que com certeza nos estarão disponíveis para acompanhar nestes nossos desejos e ajudar-nos a ultrapassar todos os procedimentos operacionais, administrativos e burocráticos. A nossa ambição está alicerçada na paixão por este território. E os sonhos, quando são partilhados, tornam-se mais facilmente realizáveis. Muito obrigado a todos e a todas.
Vilanova de Cerveira e Tomiño, dous povos vencellados pola súa histórica amizade e polo seu río, o Miño. Hoxe unen forzas de novo para crear un parque de lecer transfronteirizo, o Parque da Amizade. No pleno coração da Euro-região Galiza, norte de Portugal, encontramos este espaço único, o Parque Castelinho e o Espaço Fortaleza. Dois parques verdes que dão a mão sobre o rio que os une. Unha grande área verde atravesada polo río que conta coa paisaxe característica dos ecosistemas fluviais e cunha gran biodiversidade de fauna e flora de ribeira. Constitúe o núcleo dunha inmensa rede de sendas peonís en medio da natureza. Mais de 25 hectares de espaço público à disposição do ócio, do descanso, do desporto, da cultura, da vida saudável, para entrar em contacto consigo mesmo e com o entorno. A ponte peonil será a arteria que conecte sobre o Miño ambas beiras, facendo posible o primeiro parque transfronteirizo de Europa. Unha ponte peonil cun deseño vanguardista, froito dun concurso internacional de ideas, de liñas limpas e baixo impacto, que achegará aínda máis a estes dous povos, xa unidos polo seu río e pola vontade de camiñar xuntos cara a un futuro mellor. O Conselho de Tomilho, a Câmara de Vila Nova de Cerveira, a Deputação de Pontevedra e o CIMAL Tominho impulsionam esta iniciativa no âmbito do projeto Visite Rio Minho. Dous países. Um rio que os une. Unha ponte para estar máis preto. Um parque transfronteiriço para usufruto das pessoas. Ben, pechada esta primeira parte de presentación do proxecto, vamos coa parte máis institucional. Entón, vou a pedir que a continuación miña, pois, que veñan aquí a dirixir as súas palabras por esta orden, e vou a citalos aquí agora para xa non ter que saíron máis veces. A subdelegada do Goberno, Maica Larriba, despois o vicepresidente da Xunta de Galicia, Afonso Rueda, despois o presidente da Comisión de Coordinación do Desenvolvemento Regional Norte, Antonio Cuña, despois a ministra de Cohesión, Ana Bruñosa, e finalmente pechará o acto a presidenta da Deputación, Carmela Silva. Bos días a todos e a todas, señora ministra de Cohesión de Portugal, presidente da Comisión de Coordinación e Desenvolvemento da Rexión Norte, vicepresidente da Xunta de Galicia, presidenta da Deputación de Pontevedra, señora alcaldesa de Tomiño, presidente da Cámara de Vilanova de Cerveira, autoridades, veciños, veciñas, amigos e amigas. En primeiro lugar, antes de nada, quero decir que eu estou infinitamente feliz de estar hoxe aquí. Eu son unha muller galega que dende a cuna ensináronme a amar profundamente a Portugal, porque eu son un produto de un casorio que rompía o tópico aquelo de que de España nin bo momento nin bo casamento, porque meu bisavó era un cidadán portugués de Viana do Castelo que namorou en Vigo e ficou a súa vida en Vigo. E ademais comparto coa miña amiga, compañeira Carmela Silva tamén eses antecedentes, non? E deso síntome profundamente orgullosa. Sempre na miña familia ensinaronme a amar profundamente a Portugal. Pois esas son as miñas primeiras palabras para mostrar a miña satisfacción como representante do Goberno de España polo proxecto que acabamos de visualizar. Non só pola calidade do proxecto en si mesmo, senón tamén polo que vai simbolizar como un novo nexo de comunicación entre ambas beiras. Vivimos non fai moitas datas o que supón voltar a tempos atrás cando este río era unha fronteira. A situación sanitaria pola COVID-19 obrigou a pechar as pontes para tratar de controlar a pandemia, e os veciños e veciñas de ambos lados sufriron os problemas derivados desta situación. Pero ese esforzo non foi en balde.
hoxe podemos estar todos aquí celebrando dun xeito unido o que vai a ser nun futuro, espero que non moi longo, un novo punto de encontro entre ambas beiras do río. E vendo, ademais, unha luz ao final do túnel deste terrible ano de pandemia. Cando un levanta a vista e contempla as dúas fortalezas en ambas beiras do río, non podo máis que pensar que inxusta é a historia por ternos separado ao longo dos séculos. Foi en marzo de 1995, coa entrada en vigor do Tratado Schengen, cando ambos países deixan atrás esa historia e comeza unha andadura de potenciar precisamente o que coñecemos como a raia. O que será a sexta ponte internacional sobre o Miño vai posibilitar, ademais, a creación dun grande parque que será unha nova zona que potenciará o río e as súas localidades limítrofes, como unha área moi respetuosa co medio ambiente, a máis de converterse nun referente turístico para todos aqueles amantes da natureza. Porque o Miño, hoxe, máis que nunca, ten que converterse nunha oportunidade para o desenvolvemento das localidades a ambas beiras e nunca máis, nunca nunha barreira natural. Estou convencida que o desenvolvemento deste proxecto vai ser vital para acadar un mellor entendemento entre ambos países. O Goberno de España, xunto co Goberno de Portugal, están a traballar para acadar a máxima conectividade entre ambos países, garantindo a nosa proxección conxunta na Unión Europea. Como ben sabedes, o Goberno acolle co máximo interés este proxecto e estou convencida que traballaremos en conxunto para que sexa unha realidade no menor tempo posible. Non me resta máis que felicitar aos autores do proxecto e felicitar especialmente a Diputación de Pontevedra por ter apostado por traballar a prol de acadar un maior acercamento entre ambas beiras deste río Miño. Moitas grazas, moito obrigada. Bos días, moito bon día. Vou facer miña a magnífica idea do Xío de cumplimentar a todo o mundo cos cumprimentos que el fixo. Simplemente, se me permiten, darlle unha benvida especial á ministra de Coesao, a secretaria de Estado, darlle unha benvida a Galicia e aproveitar para agradecerlle pois o magnífico trato que sabemos privilexiado que tivemos na visita de 2 días tanto co Presidente da República como co Presidente Costa primeiro ministro. Desde logo temos claro unha cousa, sabemos que a Portugal lle interesa unha magnífica relación con Galicia, pero a Galicia lle interesa moitísimo ter este trato privilexiado con Portugal. Por lo tanto, moitísimas gracias por contribuir a facelo. Tamén o que decía o Xío, xa non nos acordábamos do que era ter fronteiras hasta que volvemos a telas. Nos esquecemos afortunadamente rápido do malo e cando volve outra vez sabemos que temos que traballar para intentar non telas nunca máis. E este proxecto, que ademais teño que decilo, porque nos anos que levo tamén vin a presentación de moitos proxectos, cando se presenta con cariño, e quero felicitar os seus autores, e se nota que o sinten e que van facer unha magnífica obra, as cousas salen ben necesariamente. Eu creo que o traballo máis difícil xa está feito, que é diseñalo, pensalo, impulsalo. Agora, lóxicamente, toca a responsabilidade de poder financiarlo, de poder construílo, de que sexa unha realidade. Como saben, a Xunta de Galicia, nos proxectos enviados dentro do acollimento aos fondos Next Generation, o Goberno de España están varios proxectos transfronterizos, 30 millóns de euros, sen dúbida este é o principal e este é o que temos que defender especialmente para eso, para seguir construindo fronteiras, perdón, para seguir destruindo fronteiras, desfronteirizando, como collo as verbas do presidente da Cámara de Cerveira, e que ao final sexamos pois unha eurorrexión. Agora que vai haber cambio, está aquí o presidente da CCDRN, tamén lle agradezo o traballo que estamos facendo conjuntamente, que podamos seguir facendo moitísimas cousas xuntos. Por lo tanto, a magnífica noticia, ministra, que sabemos que é un tema nada doado en Portugal, é un tema nada sinxelo, e ao final se tomar esa decisión de que
a conexión xa con prazos, con decisións, sabendo que se vai facer a conexión ferroviaria de Portugal, non só coa Península Ibérica, se dixo aquí tamén, co resto de Europa, se xa a través do norte, polo tanto tamén a través de toda a zona do Baixo Miño e a través de Vigo e, polo tanto, a través de Galicia, que é unha decisión fundamental, imos aproveitala tamén, agora que se achega, por fin, a alta velocidade a Galicia, estar esperando esa conexión canto antes para seguir estreitando lazos, como creo que solo saben facer en toda Europa, España e Portugal, se mo permite especialmente Galicia e o norte de Portugal. E agora que estamos en pleno ano Xacobeo, me decía a ministra que ela é peregrina, quero transmitirlle tamén a enorme importancia que ten o camiño portugués, entre todos os camiños, xa é o segundo camiño, tanto o que pasa polo interior como a variante pola costa, 25% xa dos peregrinos que están chegando, agora moitísimo máis, porque temos especial interés e tamén un xeito de aproveitar para fomentar esa relación, que sexan peregrinos portugueses os que veñan agora, os que nos axuden ao resurdimento do camiño que xa está empezando. Por suposto, fagolle esa invitación a través de vostede a todos os portugueses e portugueses do sur que van estar aquí e que nos axuden a seguir construindo proxectos tan fantásticos como este. Vai ser unha realidade, estou seguro. Toda esta zona é un exemplo de cooperación. Temos a cooperación máis fluida, as relacións máis fluidas de todas as fronteiras de todos os países europeos e queremos que así siga sendo. Por lo tanto, agradecidísimos por este apoio, agradecidísimos por esta iniciativa. Noraboa aos seus promotores, traballaron moi duro, que sepades que podedes contar, por suposto, coa Xunta de Galicia, dende agora ata o final, ata que isto sexe unha realidade que todos poidamos disfrutar. Moitas gracias. Muito bom dia a todas e a todos, autoridades e caras amigas e amigos, é um enorme prazer aqui estar. Um prazer para assinalar aquilo que me parece a palavra que esteve omnipresente em tudo que aqui assistimos, que é a palavra naturalidade, simplicidade, e quando as coisas se desenvolvem de um modo natural e simples, são com certeza muito bem conseguidas. A naturalidade do magnífico projeto de engenharia, e aproveito para cumprimentar a equipa, o engenheiro e o arquiteto, que parece que estava aqui marcado na natureza o sítio de onde ia sair daqui e entrar do lado de lá, portanto já cá estava, foi só preciso descobri-lo e, portanto, é notável quando assim é feito. A simplicidade da apresentação e da simbiose entre as palavras da alcadesa de Tominho e do Presidente da Câmara de Cerveira, que provavelmente andaram a estudar o discurso conjunto durante os últimos 15 dias, não sei, mas tudo aquilo pareceu muito normal, estava... E não é estou a brincar, não é certamente por ensaio, porque estava tudo muito bem estudado, sai tudo muito natural, porque estava tudo de um modo muito, muito simples. O facto de estarmos a preservar um espaço natural, um espaço que é o mesmo, que é contínuo, que sim, que tem um curso de água no meio, o Rio Minho que os galegos chamam pai, o pai que une, não o pai que separa, e portanto um rio que tem toda uma força enorme nesta ligação entre este povo que um ficou do lado da fronteira e outro está do outro lado. A naturalidade com que as autoridades da Galiza, as várias que já expressaram as opiniões, desde a nossa delegada do Governo, também a responsável da deputação, o Governo da Galiza, uma união muito grande em torno deste projeto, naquilo que aqui assistimos, no que vimos no vídeo. Eu não deixo de dizer à nossa delegada do Governo que há de facto um dito em Portugal que diz Espanha nem bom vento nem bom casamento, mas é o vento que vem de leste, não é o vento que vem de norte, é o vento que vem de leste, do interior. Este vento aqui nunca causou problemas em Portugal. Este é um vento bom que vem do lado daqui. E portanto aproveito
para cumprimentar todas as autoridades, e nomeadamente os colegas da Junta da Galiza, com quem certamente vamos continuar a ter uma relação magnífica e na qual estamos todos empenhados, e as palavras do Vice-Presidente Alfonso Rueda foram também significado disso. Um grande abraço. E por fim dizer o modo natural como do lado português este processo também se está a desenvolver. É um projeto certamente muito importante para Vila Nova de Cerveira, não vale a pena dizê-lo. É um projeto muito importante para a região norte, estou aqui a afirmá-lo e a manifestar a minha convicção, e a presença da Senhora Ministra da Coesão Territorial e da nossa Secretária de Estado da Coesão do Interior, que aproveito para cumprimentar formalmente, é a presença que é um projeto assumido ao nível nacional e, portanto, que é um projeto que Portugal está todo unido em torno dele. Portanto, termino como comecei: quando as coisas acontecem naturalmente, como aqui estão a acontecer, é porque estão muito maduras, estão muito bem conseguidas, e estou certo que ainda há muito por fazer, mas vamos, com toda esta naturalidade, vamos conseguir levar este projeto até ao fim. Muito obrigado a todos. Buenos dias, bom dia. Quero cumprimentar a senhora subdelegada do Governo. Muito obrigada pelas suas palavras, pela sua presença. A senhora alcaldesa do Concelho de Tominho, querida, uma mulher extraordinária, Sandra. Senhor Vice-Presidente da Xunta de Galícia, obrigada pela sua presença e pelas suas palavras. Senhora Presidenta da Deputação Provincial de Pontevedra, muito obrigada por todo o seu empenho e a sua presença também. Permitam-me um cumprimento também muito especial pelo seu envolvimento em tudo o que tem sido este trabalho ao Sr. Deputado da Mobilidade Alternativa e Espaços Públicos e Cooperação Transfronteiriça, o CHIO, Sra. Secretária de Estado, Sr. Presidente da Câmara Municipal de Vila Nova de Cerveira, querido amigo Fernando Nogueira, Sr. Presidente da Região Norte, queridas amigas e queridos amigos. Tenho aqui umas notas muito breves, só para não me esquecer do que é de facto as mensagens muito importantes que queria aqui passar. Vila Nova de Cerveira e Tominho são um dos melhores exemplos que temos de cooperação transfronteiriça entre Portugal e Espanha, e sabem como valorizamos a cooperação transfronteiriça. Este Parque da Amizade Cerveira-Tominho é um dos primeiros parques transfronteiriços da Europa, como já foi referido, e é o primeiro da Eurorregião Galiza Norte de Portugal. É um local onde a fronteira que separa os dois Estados se vai definitivamente esbater para dar lugar a um espaço de partilha e encontro e, como já foi referido, um espaço de lazer, de cultura, daquilo que queiramos que seja. É algo que já... aproveito para felicitar os autores que disseram algo muito sencillo. É algo que já existia, só faltava o traço, não é? É algo que já existia e faltava pôr o traço. A pandemia também nos ensinou isto, a valorizar o que é prioritário e a redescobrir a importância das coisas simples e a redescobrir a importância do que está próximo de nós e a redescobrir a importância de facto, colocarmos a nossa energia no que é, de facto, importante. Hoje, eu diria que a Europa se realiza aqui. Hoje, aqui, a Europa é um dos melhores exemplos da importância de sermos cidadãos europeus. Portanto, hoje temos aqui a Europa a realizar-se, onde os nossos concidadãos se podem encontrar sem barreiras físicas, aproveitando esta envolvente única do Rio Minho, que também partilhamos. Para a plena concretização deste Parque da Amizade maravilhoso, esta travessia pedonal e ciclável sobre o rio é absolutamente fundamental e vamos fazê-lo, como a senhora alcaldesa dizia, respeitando o ambiente, promovendo a mobilidade suave, a partilha de equipamentos e da rede de transportes. Com esta ponte se
a vivência destas duas comunidades que já se fazem em conjunto hoje, esta ponte vai permitir que se faça de forma mais rápida, mais simples. Queria também dizer-vos que, e já disse há pouco, que a pandemia nos trouxe algo nas nossas vidas pessoais, mas também profissionais, que é alinharmos melhor o que são as nossas prioridades. Nós percebemos, em questão de horas, que podia acontecer aquilo, e que depois aconteceu aquilo que não imaginávamos. Numa questão de horas as fronteiras fecharam-se, aquilo que eram espaços de trabalho comuns desapareceram, deixámos de poder ver familiares que ficaram do outro lado, amigos que ficaram do outro lado da fronteira, e portanto aconteceu o impensável. E enquanto países, enquanto governantes, também alinhámos as nossas prioridades. E o que vos queria dizer é que, para o governo português, a cooperação é prioritária, a cooperação é absolutamente fundamental. E porquê é que é para o governo português? Porque é para os nossos presidentes de Câmara, porque é para as nossas comunidades intermunicipais, porque é para as nossas regiões. E se é importante para os nossos territórios, a cooperação tem que ser importante para o governo. E quero dizer-vos que também o ano passado demos um passo muito importante político no estreitamento desta cooperação. Assinámos pela primeira vez um documento político, a Estratégia Comum de Desenvolvimento Transfronteiriço, onde temos um conjunto de projetos que queremos já ter concretizados na próxima cimeira, mas onde, por exemplo, as ligações transfronteiriças, ou seja, aquilo que ainda necessitamos de romper para que a fronteira seja o lugar mais central da Península Ibérica, onde essas ligações transfronteiriças têm assegurado financiamento no âmbito do Plano de Recuperação e Resiliência, mas também no âmbito do próximo quadro comunitário. Portanto, nós daremos à cooperação e a todos os projetos que a cooperação necessita para se intensificar no dia-a-dia, quer seja nas atividades económicas, quer seja nas atividades culturais, quer seja na prestação de cuidados sociais, na prestação de cuidados de saúde. Nós não queremos saber que existe fronteira, nós queremos saber que existem pessoas, as pessoas que vivem de ambos os lados das margens. E, portanto, a cooperação para nós significa isso, significa prestarmos o melhor serviço às pessoas que vivem de ambos os lados das margens, sem querer saber se a ambulância é portuguesa, sem querer saber se a escola é galega, sem querer saber se o hospital ou o equipamento social é galego ou é do norte de Portugal. É isso que é nessas concretizações que nós vamos fazer a nossa cooperação. Portanto, porquê? E porquê é que a cooperação é tão importante? Porque nós há muito tempo percebemos e aprendemos, às vezes a duras penas, que se não enriquecermos estes territórios, se a Galiza não for uma região desenvolvida, se o norte de Portugal não for uma região desenvolvida, Espanha e Portugal não serão países inteiros, não serão países desenvolvidos. E sabemos muito bem, também há o ditado português, que de certeza que na Galiza também deve existir: juntos somos muito mais fortes, juntos podemos não ir tão depressa, mas vamos mais longe. E esse, de facto, é o caminho que temos que fazer. Quero dizer-vos que a cooperação entre o norte de Portugal e a Galiza é das mais dinâmicas que temos no nosso país e serve-nos muitas das vezes de inspiração para projetarmos os projetos de cooperação no resto do país. E, portanto, eu queria deixar aqui um grande agradecimento quer à Comunidade Intermunicipal do Alto Minho, à Deputação Provincial de Pontevedra, às comunidades de trabalho e eurorregiões, aos agrupamentos europeus de cooperação territorial. Permitam-me aqui um cumprimento muito especial ao trabalho da ACT Rio Minho, que faz, e o seu trabalho demonstra-se pelo número de cartas que nós recebemos, que é incomparavelmente maior do que todos os AECTs, e, portanto, obrigada por fazerem o vosso trabalho, obrigada por nos desassossegarem, obrigada por nos convocarem para os vossos projetos. E, portanto, hoje é um dia
que eu reputo de muito especial, porque esta ponte vem consolidar, vem engrandecer este parque da amizade, e é esta a riqueza maior das nossas regiões, o sermos parceiros numa estratégia sólida de crescimento que permita, volto a dizer, melhorar a qualidade de vida das nossas gentes. É para isso que nós trabalhamos, que permita diminuir as desigualdades, que permita que os nossos territórios sejam mais inclusivos, sejam mais amigos do ambiente, e isso só se faz se partilharmos meios, serviços, força e inteligência. Quero dizer-vos que duas palavras finais. Nós estamos perante duas comunidades muito especiais. Estamos lideradas por dois presidentes muito especiais e, portanto, a última palavra é para a senhora alcaldesa, para o senhor presidente. Também vos quero dizer que esta ministra costuma cumprir a palavra. E quero dizer-vos que para o governo, este projeto, para o governo de Portugal, este projeto, aliás, sublinhando as palavras do senhor presidente da região norte, este projeto é um projeto prioritário, é um projeto magnífico. Quero também dizer-vos que todos os projetos que fortalecem a ligação entre Portugal e a Galiza são absolutamente prioritários, inclusivamente a ligação ferroviária de alta velocidade de Lisboa-Porto Vigo. É um projeto que o governo português definiu nos seus planos estratégicos como prioritário. Estamos a trabalhar nele com prioridade e ele será uma realidade. Mas antes da ligação ferroviária de alta velocidade ser realidade, esta ponte tem que o ser. E, portanto, temos projeto, parabéns pelo projeto, vamos fazer dele uma realidade, temos que começar já, pois já estamos atrasados. E quero aproveitar para vos felicitar pelo Jacobeu, que vai durar até 2022, portanto significa que vou fazer a caminhada não só em 2021 como em 2022, e convido todos os portugueses a fazer esta extraordinária caminhada do Jacobeu, porque é uma caminhada física, mas também espiritual, mesmo que não tenhamos religião, e porque é uma caminhada que nos une e que nos faz sentir mais fortes no fim dessa caminhada. E é isso que eu espero no final desta caminhada, que envolve o Parque da Amizade, que envolve esta ponte, que envolverá a ligação ferroviária de alta velocidade e todos os outros projetos que iremos fazer em conjuntos para que Portugal e para que Espanha, ou para que o Norte e a Galiza sejam muito mais fortes dentro da União Europeia. Muito obrigada. Bo día a todas e a todos. Seguramente non lle vai a sorprender a ninguén como vou a comenzar. Eu síntome moi feliz por moitas cousas hoxe. A primeira delas porque aquí hoxe hai moitas mulleres que exercen o poder político. Sí, unha ministra, unha secretaria de Estado, unha subdelegada do goberno, unha alcaldesa e unha presidenta de deputación. E por que quero comenzar así? Porque seguramente que este proxecto non sexa un proxecto, sino que vaya a ser unha realidade, sen dúbida, ten que ver moito co empuje das mulleres, que estamos convencidas que coidar as persoas ten que ser o centro de acción política. Así que quería comenzar así. Un saúdo agorimoso tamén para todos os compañeiros de vida que exercen cargos políticos e que entenderán que eu, como muller, a primeira presidenta dunha deputación provincial en Galicia despois de 40 anos de democracia, comence facendo ese recoñecemento o empuxe das mulleres e que o faga recordando que nestas dúas ribeiras
as mulleres xogaron un papel fundamental na economía, na relación entre as dúas ribeiras, no mantemento de unha relación humana, do humanismo como centro da vida. E por eso quería comenzar así. Hoxe, certamente, é un día fermosísimo, porque estamos a falar de amizade, de fraternidade, de transformación, de ideas, que é o único que pode cambiar o mundo, as ideas, de compromiso cun mundo novo, onde o medio ambiente, o cuidado do territorio e o valor que ten para garantir a vida da humanidade ten este tipo de proxectos maravillosos, únicos, que nacen da inteligencia das administracións públicas. Fai 6 anos, querido Uxío, comenzamos a gobernar da Deputación de Pontevedra. Nos tiñamos claro que viñamos a transformar, a cambiar, con ideas, cun modelo claro, que tiña que ser sostible, que tiña que xenerar economía, que tiña que manter a poboación en todo o territorio, que tiña que garantir dereitos e servicios para todas as persoas, vivas donde vivas, e que tiña lugares singulares, especiais, cunha identidade propia absolutamente extraordinaria. E hai moitas comarcas na provincia de Pontevedra que teñen unha trayectoria histórica común, pero ningunha como o Baixo Miño, como este Miño que une a ribeira do sur de Galicia e do norte de Portugal. E logo nun emplazamento que certamente é dos máis fermosos do mundo, e que me chame chauvinista quen queira, é así, que veñan aquí, que o desfruten, que vexan que valores hai aquí, medioambientais, culturais, unha lingua que tamén nos une, que nos fai falar no mesmo idioma, cunha historia, cunha economía moi potente, pola que temos que seguir a traballar, porque eso se chama construir futuro. E porque o século XXI ten que mudar moitas cousas que fixemos mal no 20. Temos que recuperar o amor pola naturaleza, pola aquilo que nos identifica. E si, é posible facer unha economía donde as persoas sexan o centro e non dañemos aquilo que permite e garanta a vida. Así que este proxecto é así de ambicioso, É un proxecto que vai permitir unir a dous povos veciños, que sí, que vai a unir este maravilloso río Miño, Cerveira e Tomiño. E como sempre, nace do mellor da política, que nace sempre do mundo local, porque coñecemos tan ben a realidade, porque pateamos tanto a realidade, que coñecemos moi ben o que realmente é tractor para o cambio. E si, naceu do presidente de Cerveira, naceu da alcaldesa de Tomiño e naceu da creación da ECT Río Miño, que foi unha decisión extraordinaria. Sinto moito ter que volver a presumir, pero vou a facer. Non hai a ECT que funcione como esta, chea de pasión, chea de ideas, chea de orgullo de pertenencia e chea de proxectos. Todo isto, a paixón de moitas persoas, o namoramento de un proxecto que vos teño que decir ao enxeñero e ao arquitecto que realmente estéticamente é tamén maravilloso, que se une a este territorio, a esta fermosura de lugar onde estamos. Así que parabéns, porque realmente é un proxecto moi potente
que ten que enamorar a todas as administracións. Solamente nos queda que o proxecto pase de ser un proxecto a ser unha realidade. E xa vos digo que sí, que se vai a construir este proxecto. Sería inentendible que non fora así. E eu estou convencida, porque o optimismo cambia o mundo. E aquí, na ACT, en todos os concellos do norte de Portugal, do sur de Galicia, optimistas non nos gaña ninguén, porque queremos cambiar as cousas. Así que dende o optimismo, xunto a proxectos tan importantes como é o tren de alta velocidade, Portugal-Galicia, é fundamental. E tamén foi ese proxecto se mantivo vivo porque o mundo local o leva reclamando dende fai moitos anos. E, polo tanto, tamén lle debemos ao mundo local o impulso a ese proxectos, saltando moitas dificultades e moitas veces non moita comprensión, pero agora tamén está na senda do goberno portugués e na senda do goberno de España, e como a este tantos e tantos proxectos, porque estas zonas do Miño, de Galicia, do sur de Galicia, do norte de Portugal, non é que teñan futuro, é que teñen un extraordinario futuro. E eu quero acabar cunha canción que eu lle cantaba, bueno, é mentira, non lle cantaba, a poñía porque eu canto fatal. E a poñía meu fillo cando era pequeno, que sigue sendo unha das cancións que máis me enamoran, que é de Toquiño, eu son fan de Toquiño, e que era Acuarela. Acuarela é unha canción moi fermosa, que fala de pasarelas para unir mundos, que fala de pontes, para que as persoas se poidan unir de verdade. E di así, unha dos versos que le sin: un meniño camiña, e camiñando chega co muro, e ali logo enfrente a esperar pola xente o futuro. E o futuro é unha astronave que tentamos pilotar. Non ten tempo, nen piedade, non ten hora de chegar. Sen pedir licencia, muda a nosa vida. Vamos todos nunha linda pasarela, nesta pasarela que é o futuro. Grazas.